Tras 2 anos de restricións pola COVID, a Comisión de Festas do Carmen dos Pincheiros da Pobra decidiu retomar este ano os 4 días de celebración. Nada máis comezar coa recadación veciñal, atopáronse coa desagradable sorpresa de que alguén que non ten nada que ver cos festexos estaba pedindo cartos para a súa celebración. Estes días empezamos a pedir, xa fomos por distintas parroquias do Concello, estámonos encontrando que chegamos a portas que xa pasou xente a pedir en nombre do Carmen dos Pincheiros. Entón, pois que sepan que non somos nós os que lle foron polas portas, nós vamos todos uniformados, como vedes, temos todos o nique azul co logotipo da nosa patrona, de Virxen do Carmen, e aparte vamos todos identificados, o sea, temos unha fotocopia do carné, na cual, pois, poñen os nosos datos e quen somos. Toda aquela persona que vai pedindo polas portas en nombre do Carmen dos Pincheiros, se non leva esta acreditación a este uniforme, non é do Carmen dos Pincheiros. A pesar deste contratempo, agardan poder celebrar por todo alto os festexos que serán entre o 19 e o 22 de agosto. Agradecen, por tanto, o labor dos veciños, empresas e o Concello e piden unha maior colaboración por parte de todos os pobrenses para devolverlle aos pincheiros todo o seu esplendor. Gracias a toda a xente que colabora con nós, a xente das particulares das súas casas, que son as que, ao fin e ao cabo, van a pagar o evento, e darlle gracias tamén ás empresas que colaboran con nós no libro. Gracias a iso, pois, é unha axuda importante para levar a cabo estes festexos, como non os locales comerciales da Pobra, incluída a hostelería, que tamén aportan o seu grande area para levar a cabo isto, e ao Concello da Pobra, que este ano arrimou un pouco máis o ombro que anos anteriores, porque a vida pois subeu, as actuacións son moitísimo máis caras e a cousa non pinta moi ben para os bolsillos particulares. Entón, desde o Concello, pois este ano aportaron un pouquiño máis de capital e desde aquí damos as gracias a todos.